Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. Xa facía casi 6 meses que non subíamos contido a canle e moitos de vós nos preguntábades a través de mensaxes, a través do correo, si pasaba algo, si íbamos deixar de facer contido, que iba a pasar con Tradigaita. Entón, decidimos facer a excepción e crear este vídeo. Quería agradecervos a todos os que seguides visualizando o noso contido, a todos os que vos seguides suscribindo a canle a pesar de non ter novos vídeos. Gracias de corazón por seguir aí, non? Ben, por que deixamos de crear contido? Moi fácil, como ben sabedes, houve un estado de alarma por culpa do virus do Covid-19, entonces tivemos que quedar na casa confinados un montón de tempo. Como quedábamos confinados, decidimos un pouco desconectar da canle para tomar un pequeno respiro, porque levábamos un montón de tempo seguido facendo vídeos e, cada vídeo que vedes de 10 minutos leva aproximadamente unha semana rematar o vídeo, entre que se grava, que se edita e demais, tardamos sobre unha semana, porque despois, unha vez rematado o vídeo, tamén, temos a sorte de que a xente que colabora nos vídeos tamén revisa eses vídeos para crear contido de calidade e veraz, contrastar datos, contrastar exemplos que vos mostramos, como por exemplo, mira, o vídeo da afinación con celos foi un dos vídeos que máis traballo nos levou porque tuvemos que facer 4 veces e unha vez finalizado contrastar todo o que se gravou nese vídeo, porque ao fin e ao cabo nós non pretendemos facer tutoriais, senón mostrar un contido veraz e que vos saquedes as vosas conclusións. Non pretendemos nin impoñer nada, nin mostrar nada que pode xerar dúdas, porque ao fin e ao cabo un vídeo non che vai enseñar realmente a tocar a gaita, simplemente che pode dar información. E no noso caso, un dos nosos lemas é crear información veraz. Entón, outro dos motivos tamén polos cales decidimos de parar é que como non podíamos salir e unha das esencias de Tradigaita é mostrar as paisaxes, como por exemplo agora que estou aquí ao lado de Ourense, estou nun castro, aquí a 5 minutos de Ourense, estou solo e por eso decidín vir hasta aquí. Entonces, non nos gusta gravar nunha habitación e que salgan unhas paredes, preferimos mostrar a paisaxe que temos e como aquí en Ourense a nosa paisaxe é moi rica, pois é unha das cousas que máis nos gusta facer. Por outro lado, tamén decidimos esperar a ver como evolucionaba a situación do virus unha vez se levantara o estado de alarma e realmente chegamos á conclusión de que a xente non aprendeu absolutamente nada e seguimos sin pornos a mascarilla, sin manter a distancia. Entón, claro, como tampouco damos garantido a seguridade da xente que participa en Tradigaita, pois decidimos cancelar todo. Que pasa? Que agora neste mes de agosto, e a pesar da que volve a estar caindo, estamos creando contido. Moito del estámoslo facendo a través de videoconferencia e outro pouco estámoslo tratando de facer presencial sempre e cando poidamos garantir a seguridade de todos nós, dos que facemos Tradigaita e máis dos que participan. Así que ese é un pouco o motivo polo cal decidimos de plantar absolutamente toda a nosa actividade. Entón non vos preocupedes, porque a partir de setembro vamos ter material grabado e simplemente o que temos que facer é dedicarnos a editalo e vades seguir tendo vídeos sempre e cando a situación de agora neste mes de agosto non o permita, claro. E ese é un pouco o motivo de por que decidimos deixar de facer vídeos e por que os vamos a empezar outra vez a publicar en setembro. Por outro lado, a pesar diso, estivemos traballando noutros proxectos que temos para Tradigaita que non vamos a desvelar todavía e vamos a esperar un tempo para madurarlo ben e seguramente a partir do 2021 vos empezaremos a mostrar cousiñas novas nas que estamos a traballar. Entón nada, simplemente era iso, desexarvos un feliz verán. Por favor, tede moita precaución, mantede a distancia de seguridade, poda mascarillas, lavade as mãos sempre con xel e, sobre todo, disfrutade deste verán tan atípico. E nada, vémonos a partir de setembro con novos contidos, con novas caras en Tradigaita tamén. Simplemente me queda dicirche que te suscribas a canle, que visites as nosas redes sociais e, como sempre, vémonos no próximo vídeo. Chao, chao!